Hola, que tal? Eu son Arancha Nogueira, son poeta e estou grabando este vídeo para que ti, que o estás vendo, te animes a sumarte á campaña de crowdfunding do segundo Festival de las Fest, que é un festival de arte urbana e contextual que pretende, ademais da creación de sinerxias entre artistas, a visibilización das mulleres artistas. Dentre os moitos motivos que podería dar para apoiar a realización deste festival e, polo tanto, tamén o apoio desta campaña, un deles é que vimos precisamente dun momento de illamento no que estivemos separadas e que mellor lugar para volver fornecernos desas redes imprescindíveis, tanto entre artistas como entre movimentos sociais, para poder continuar adiante xuntas como sociedade. Así que vos animo encarecidamente a que apoiedes esta campaña de crowdfunding. E xa sabedes, píntame o de las festas.